A pasada semana era a Asociación de Nais e Pais de Alumnos do Colexio Xoán de Requeixo de Chantada que facía un chamamento para que estes participen máis activamente no proceso de cara á elección dos membros do Consello Escolar. Hoxe, dende a dirección do IER Lama das Quendas, solicitan aos pais do alumnado que acudan á elección dos representantes dos pais, nais ou tutores legais do alumnado por parte deste centro no Consello. A data para votar será o 24 de novembro dende as 4 menos cuarto de ás 6:30 da tarde neste centro educativo. O dereito corresponde a todos os pais, nais ou tutores legais do alumnado matriculado no centro que figuren no censo publicado a tal efecto. A participación dos pais na elección dos representantes no Consello é un xeito máis de colaboración na organización do centro e do sistema educativo. O Consello Escolar está formado por representantes tanto dos pais como dos mestres e alumnos e persoal non docente.